Aurora Marco presentou na Pobra o seu libro no que afonda na historia de María Vázquez, mestra socialista eliminada polo franquismo. O auditorio da Biblioteca da Pobra do Caramiñal foi o lugar escollido para a presentación de María Vázquez, a mestra socialista eliminada polo franquismo, de Aurora Marco. A autora recolle na súa obra a biografía dunha muller a que o franquismo quixo silenciar fusilándoa por defender os dereitos das mulleres e afondou no proceso de atopar datos e documentarse sobre Vázquez. Sempre o fago con outros escritores tamén, pero nesta de maneira especial. Aquí faltaban as fontes orais familiares, faltaban as fontes orais familiares. María foi filla única, María non casou, María non tivo fillos, polo tanto, esas fontes fallaron, que sempre son interesantes, sobre todo para recoller información biográfica e material gráfico. Pero non falta material gráfico. Fun recopilando por aquí e por alá e cousas tan curiosas como que eu na miña casa buscaba fotos e resulta que tiña 2 fotos de María Vázquez en actos. Tiñas a propósito de ter traballado sobre outra mestra, sobre María Barbeito, e de repente encontrei esas fotos. Afirmou que ao longo do proceso deronse un gran número de casualidades e anécdotas que formaron parte do camiño e da elaboración deste libro. María Vázquez estivo aquí 12 anos. Estivo exactamente desde setembro de 1918, que foi cando comezou a dar gaulas, é dicir, foi o seu primeiro destino porque tivera un ano, ela aprobou as oposicións un ano antes, no ano 1917, pero tivera un ano de incertezas, de inseguridades, porque nas oposicións que fixera, varias mulleres, varias mestras que aprobaran as oposicións, foron destinadas fora de Galiza. Entón o pai, que é moi importante na figura de María, o pai escribiu unhas cartas moi sustanciosas, que poderedes ler, unhas cartas protestando. Pola situación, Vázquez estivo dende setembro de 1918 ata o 31 de marzo do 1930 na Pobra. Que sabíamos de María Vázquez até agora? Como tantas mulleres nacidas no século XIX que habitaron os espazos do silencio, durante moitos anos as súas actividades ficaron, na maioría dos casos, espalladas polas hemerotecas, nos arquivos, en rexistros, ou guardadas no álbum familiar, no baúl da memoria. E o caso de María Vázquez non foi unha excepción. Coñecíase parte da súa actividade, pero da etapa de Miño, ou sexa, da etapa da República, cando exercía ali, do seu activismo feminista, da militancia política. Falábase de que era unha renovadora pedagóxica. A concelleira de Cultura pobrense, Patricia Lojo, afirmou que se trata dun libro necesario e xusto. E, ademais, non veu só a investigar, veu a escoitar, veu a reconstruir e a devolver a dignidade. E creo que foi, verémolo ao longo desta tarde. O seu traballo é impecable, pero tamén profundamente humano. Escribe desde o rigor, sí, pero tamén desde a emoción e desde a xusticia. E así conseguiu devolvernos a vida de María Vázquez, aquela mestra que exerceu o seu magisterio aquí no noso concello e tamén a parte de Miño, que quizás foi un pouco a que máis marca o libro, non? Porque realmente a parte de Miño é tremenda. Esta presentación forma parte dunha xira que está a realizar a autora e o seu editor polos lugares que marcaron a vida da mestra e a Pobra non podía faltar. O libro necesita ser levado ao rescate que estableceu, que fixo Aurora Marco, ten que ser traído a cada un destes espazos, onde a memoria de María Vázquez está tan presente e todos os anos que aquí foi mestra, sobre todos eles. Aurora Marco, desde os datos que se coñecían de Patricia ou de Catalina desde Miño, esos pequenos esbozos ou estudios que se fixeron, foi quen de armar un libro con unha prosa poderosa, documentadísimo, cheo de fontes, de arquivos, ela pateou, agora o contará, os lugares onde había que buscar a peripecia biográfica de María Vázquez. Marco estivo acompañada tamén pola presidenta de Barbantia, María Xesús Blanco.